Imos seguir percorrendo hoxe a costa galega e imos facelo partindo deste lugar, de Catoira, das Torres do Oeste. Estas torres que son xa todo un emblema na desembocadura do río Ulla, que teñen orixe romana, pero que realmente as que chegaron aos nosos días son medievais, do século X aproximadamente, cando as levantou Sisnando, que precisamente morreu aquí defendendo a súa diócese. Estas torres foron reformadas posteriormente no século XII polo bispo Xelmírez, que levantou tamén a capela que está entre as dúas torres. Despois seguiremos pola ría de Arousa, a máis grande, a máis fermosa e tamén, sen dúbida, a máis productiva de todas as rías galegas. Chegaremos á casa natal, a casa do cuadrante de Ramón María del Valle Inclán. Chegaremos logo a Lanzada, Sanxenxo, Pontevedra, a península do Morrazo, en fin, toda unha viaxe realmente fermosa e chea de atractivos que a rematar no monte de Santa Tegra na Guarda. Un monte tamén con moita historia de Galicia, con moita historia non só dos celtas, senón mesmo tamén dos romanos. Ben, queridos amigos, se vostedes lles apetece este menú que lles estou propoñendo, pois continúen con nós, porque comezamos xa a nosa viaxe pola costa galega. E na desembocadura do río Ulla sitúase o concello de Catoira, un privilexiado enclave que garda unha das xoias do prerrománico de Galicia, as Torres do Oeste, declaradas Monumento Nacional no ano 1942. Neste lugar, o primeiro domingo de agosto, se celebra a Romaría Vikinga, unha representación dos ataques piratas nórdicos e a súa frustrada invasión de Santiago, unha festa declarada de interese histórico-artístico. Así é como chegamos á Perla de Arousa, nome co que se coñece o municipio de Vilagarcía de Arousa. O seu porto posúe autorización xa desde o ano 1814 para comercializar con Europa e América. Asemade, compre salientar tamén que este foi o lugar elixido para construir a primeira liña ferroviaria de Galicia, que unía Santiago e Carril hai uns 130 anos. A xente que pasa en Vilagarcía a súa época de lecer pode gozar do porto deportivo e de praias como a de Compostela ou a da Concha. Na illa de Cortegada atópase o bosque de loureiros máis meridional de Europa. Uns 20 kilómetros de praias son as que posúe ao longo do seu litoral o berce dos irmáns Camba e do escritor Valle Inclán, nado na Casa do Cuadrante no casco histórico de Vilanova de Arousa. Unha vila que xa no século XVI abastecía de ostras e pescados á coroa de Castela. Algúnas das principais praias son as das Sinas, o Terrón ou a Pasaxe, antes de chegar á ponte que une o municipio coa illa de Arousa. Despois de pasar a ponte, atópanse as solitarias calas de Cabalgada, Castelete e as Patiñas. Pero chegados a este punto, cabe salientar o que xa é todo un símbolo de Cambados, o cultivo da uva e a elaboración do afamado viño albariño. Antigamente o Grove era unha illa, pero grazas á acción do vento que propiciou a superposición das areas, formouse o tómbolo que o une co continente. Un dos seus principais expoñentes turísticos é a Illa da Toxa, unida por esta ponte ao resto do municipio. Pola súa situación á entrada da ría de Arousa, o Grove sufriu frecuentes incursións, sobre todo de normandos e musulmáns.
Foi por isto que o bispo de Santiago fixo edificar a fortaleza da Lanzada, da que quedan moi poucos restos na actualidade. Dentro desta fortaleza, a fe popular deixounos un dos exemplos máis fermosos da arte prerrománica galega, a ermida da Nosa Señora da Lanzada, un templo no que se funden lendas, mitos e rituais que chegaron ata os nosos días. Na praia séguese co tradicional baño das 9 ondas, todo un símbolo mitolóxico da fertilidade. De augas bravas e abertas ao océano, esta praia da Lanzada ten 3 km de longo e un complexo dunar con máis de 100 especies diferentes de plantas. Parte deste areal pertence ao concello de Sanxenxo. Este municipio conta con 3 núcleos urbanos de importancia: Sanxenxo, Portonovo e Vilalonga, e un total de 24 praias. Foi a comezos do século XX cando a existencia dun pequeno balneario situado na praia de Silgar fixo xurdir unha vocación turística sen precedentes en Galicia e que daría o pistoletazo de saída a un sector que desde entón non deixou de medrar. Son as rías de Pontevedra e Vigo as situadas máis ao sur do territorio galego, as que pechan o contorno da nosa rica e variada costa. Unha fachada marítima chea de infindos matices que a fan única e irrepetible. Despois de pasar o concello de Sanxenxo, que comparte o seu territorio coa ría de Arousa, chegamos a Poio, o primeiro municipio que participa única e exclusivamente da fermosa ría de Pontevedra. Nos 20 km de costa que posúe, alternanse os baixos cantís cos pequenos areais. Pero non podemos abandonar Poio sen deternos un intre en Combarro, unha das vilas mariñeiras máis pintorescas de todas as Rías Baixas, e declarada no ano 1972 conxunto de interese artístico e pintoresco. Os hórreos, as rúas empedradas, as casas con solaina e soportais e os cruceiros conforman unha estampa única. Deixámolo concello de Poio e a través da ponte da Barca entramos no de Pontevedra, na cidade coñecida aló polo século XII como a Pons Veteris, en referencia a Ponte Vella que cruzaba o río Lérez. Capital da provincia desde o século XIX e ademais cabeceira de comarca, está situada no esteiro do río Lérez e foi declarada no ano 1951 conxunto histórico artístico. Se seguimos a liña que perfila a costa, chegamos ao veciño concello de Marín, un municipio situado na península do Morrazo que, como o seu nome indica, está íntimamente vencellado ao mundo dos mariñeiros. De feito, o seu porto foi declarado xa no século XIX de interese xeral do Estado. Trátase dunha vila tamén moi ligada á súa condición de sede militar, pois a Escola Naval forma parte xa inseparable da súa historia. E precisamente seguindo as pegadas do mar como chegamos a Bueu. As praias esténdense ao longo de toda a costa, desde a Coviña, en Cela, ata Cabo Udra, en Beluso, un lugar declarado espazo natural protexido. Os areais deste anaco da península do Morrazo son recollidos, de areas brancas e douradas e augas limpas sulcadas polas dornas, as embarcacións de fonda tradición en todas as Rías Baixas. Desde aquí poderemos trasladarnos ata a Illa de Ons, dividida en 8 barrios comunicados por 4 camiños principais polos que só se transita a pé, en bicicleta ou en tractor. Ons ten unha lonxitude máxima de 6 km, contando a parte máis estreita con só 250 metros. O
o último dos concellos situado nesta ría de Pontevedra, pero que tamén participa da de Vigo e Cangas, unha vila mariñeira declarada municipio turístico polas casas de patín, as rúas estreitas e empedradas, as pequenas prazas e os longos paseos seguindo a liña que perfila o mar. Un concello entregado por enteiro ao Océano Atlántico e ás Illas Cíes, que forman parte inseparable da súa dilatada historia. Chegados a este punto da costa galega, faremos un alto para visitar as Illas Cíes, o lugar máis coñecido e emblemático do Parque Natural das Illas Atlánticas, e que aglutina tamén os 3 arquipélagos que visitamos anteriormente, Ons, Cortegada e Sálvora. Desde o ano 2001 constitúen un grupo de espazos naturais especialmente protexidos. Un total de máis de 2.800 hectáreas de gran valor biolóxico, que se caracterizan pola escasa alteración do medio polo home. De aí o interese en coidalas especialmente para que manteñan intacta a súa riqueza animal e vexetal e a singularidade das formacións xeomorfolóxicas. Nas Illas Cíes, os itinerarios principais conducen ata cada un dos 3 faros existentes e, combinados cos 2 observatorios ornitolóxicos, permiten percorrer as illas sen entrar na zona de reserva que ampara os cantís e furnas da punta norte do Cabalo á punta sur de Canaval. E despois desta visita a un verdadeiro enclave paradisíaco, regresamos á península. Na parte norte da ría de Vigo aséntase o concello de Moaña, que xunto co de Vilaboa é xa o último municipio que forma parte da península do Morrazo. Os 20 kilómetros que posúe dan unha boa idea do carácter mariñeiro de Moaña, unha terra protexida pola Serra de Domallo. Outro dos lugares que debemos ter en conta se queremos gozar da natureza é o lago Castiñeiras, un espazo natural que comparten os concellos de Marín e Vilaboa. Alí nacen o Río Maior e outros regatos que foron represados para formar esta lagoa artificial a principios dos anos 50, convertida hoxe no Parque da Natureza do lago Castiñeiras. Ademais deste magnífico contorno, o concello de Vilaboa posúe unha franxa costeira á fronte a enseada de San Simón. Na marxe contraria deste fondo da ría participamos da desembocadura do río Verdugo, entre as parroquias pontevedresas de Ponte Sampaio e Arcade, dentro xa do concello de Soutomaior. Unha zona de gran tradición pesqueira que nos leva ata o veciño concello de Redondela. Nos seus 15 kilómetros de litoral sucédense longos areais e pequenos cantís. As de Arealonga e de Cesantes son as praias máis concorridas. Fronte a esta última está a illa de San Simón, un lugar protexido que foi ao longo da súa historia residencia de distintas ordes religiosas, lazareto e mesmo cadea. A imaxe que desde alí ofrece a ría de Vigo coa ponte de Rande ao lonxe é unha das máis típicas perspectivas do contorno de Redondela. É así como nos adentramos na cidade que dá nome a esta ría. Vigo era no século XVIII un máis dos moitos portos pesqueiros que bordeaban o contorno. Aínda podemos visitar o barrio mariñeiro do Berbés e a zona vella, cos tradicionais mercados como o da Pedra. O fenómeno urbano recente é o resultado dun compendio de factores como a riqueza pesqueira destas augas ou as excepcionais características do seu peirao, considerado un dos mellores portos naturais do mundo. En poucos meses, este porto será testemuña dun importante acontecemento deportivo, a volta ao mundo de vela, que por primeira vez desde que se fundara alá polo ano 1973 partirá o vindeiro día 12 de novembro desde un porto non británico, para chegar nesa primeira etapa á cidade do Cabo, en Sudáfrica.
Nos días previos terá lugar unha das 6 regatas costeiras puntuables para a clasificación final entre Sanxenxo, Vigo e Baiona. Se percorremos o seu litoral, a costa de Vigo ofrécenos magníficas praias como Samil, incluída dentro do centro urbano e unha chea de servizos pro tempo de lecer. Formando parte da comarca de Vigo, chegamos ao concello de Nigrán, que tamén conta con varios quilómetros de costa. As praias de máis zona son as de Panxón, Patos e Praia América. Pero a capital turística por excelencia desta ría de Vigo é Baiona. Desde o peculiar miradoiro da Virxe da Rocha, no monte de San Roque, un é quen de admirar esta real vila. O manto arrinca da mesma rocha, a 100 metros sobre o nivel do mar. Os seus 15 metros son de pedra e o interior é oco, o que permite acceder ao barco que a Virxe sostén na súa man dereita e que se converte nun magnífico lugar sobre o infinito océano. Baiona foi o primeiro porto do vello continente que recibiu a nova da descoberta de América, cando o 1 de marzo de 1493 a carabela Pinta, capitaneada por Martín Alonso Pinzón, atracou nestas augas. Desde Cabo Silleiro ata Punta do Boi, a costa salpícase de rochas abertas ao Atlántico, formando penedos e, en ocasións, sorprendentes illotes como o de Carral ou da Illa Negra. Baiona constitúe unha das entradas á ría de Vigo. Sen embargo, a franxa litoral atlántica esténdese quilómetros máis ao sur ata chegar á desembocadura do Miño. Neste treito, aínda poderemos deternos no concello de Olla, un municipio moi vencellado ao mosteiro de Santa María, situado mesmo á beira do mar. Lindando con Oia está o municipio do Rosal, no que aproveitaremos para degustar o seu afamado viño. E xa para rematar o noso percorrido que daba comezo en Ribadeo, chegamos ao concello da Guarda, un municipio situado máis ao sueste da provincia de Pontevedra, que garda na citania do monte de Santa Trega o seu principal tesouro, e que foi declarada no ano 1931 Monumento Histórico Artístico. Descuberta a finais do século XIX, o que se ve é tan só unha pequena parte do poboado, que ocupa toda a aba do monte ata a mesma desembocadura do Miño. A imaxe dos mariñeiros loitando coas ondas do Atlántico, que rompe furioso neste litoral, é unha das estampas máis características da vida cotiá no concello da Guarda, a moi pouca distancia do país veciño, Portugal. E con este océano Atlántico bravo e fermoso, rematamos esta viaxe que principiábamos nas augas da desembocadura do río Ulla, nas augas mansas da ría de Arousa. Lembrarlles que se poden dirixir a nós a través do enderezo electrónico de viaxe@crtvg.es ou ben tamén por carta ou tarxeta postal a Bando, San Marcos, Santiago de Compostela para o programa de viaxe. Mais nada, gracias por acompañarnos e ata outro día.